Arrodeados como estamos de historia no Museo do Pobo Galego, desfrutamos hoxe da compañía de María Elena Vázquez Cendón, matemática ourensá, docente, investigadora e decana reelecta na Facultade de Matemáticas da Universidade de Santiago de Compostela, e máis recentemente galardoada co Premio María Wonenburger a Muller Científica. Parabéns, por certo. Moitísimas grazas. Entón, bueno, temos moito do que falar hoxe, así que non empregarei moito máis tempo con introduccións. E, como primeira pregunta que me gustaría, pois, dirixirte, como é que unha pequena Elena acaba por interesarse nun principio e despois adicarse a un campo como a matemática, que, pois, para moita xente ten un certo estigma, non? Hai, pois, toda esta charla de unha disciplina aburrida, áspera, pouco práctica, non? A única materia de ciencias que non é unha ciencia. Entón, que che leva a escoller este camiño na túa carreira? Bueno, creo que foron moitas cousas, non? Como moi ben dice, todo un camiño, e a verdad que estar aquí neste espazo tamén é unha oportunidade e está ademais entrevistada por un afillado, xa que tiven a honra de apadriñar a súa promoción no IES de Elviña, pois é unha oportunidade. A verdad que de pequeniña eu crieime entre tesoiras, agullas, na sastrería do meu pai. Os xiz del eran planos en vez de circulares, entonces o de empregar a súa mesa para facer de pizarra e eu creo que darlles a lata ás miñas monecas e algún monequiño que tiña por ali, eu creo que sempre me gustou a xeometría, non? Pero a mí me gustaba o porqué das cousas e as matemáticas dabanme seguridade co porqué das cousas, pero tamén eu creo que sempre me gustou o para qué. Entonces, teño que recoñecer que no instituto coas matemáticas sempre me sentí cómoda, pero coa física sentíame como moi inspirada, non? Eran aplicacións, tiven uns profesores boísimos no IES das Lagoas. Entón, bueno, pois ao mellor a primeira vocación foi a de facer física, pero logo aí con todo un contubernio no que participaron varios profes do instituto, pois acabei en mates e moi contenta porque ao final me dediquei a matemática aplicada, a matemática industrial, como lle dicimos hoxe, e eu creo que podes combinar as cousas que aquela pequena quería facer: dar clase, gozar coas matemáticas e gozar coas aplicacións das matemáticas. Entendo. Neste sentido, tiveches, pois, algunha referente que quererías destacar, profesores, familiares? Bueno, profesores no instituto, bueno, tanto a profesora que me deu en primeiro como en terceiro, Lourdes, e logo Alfonso Amorín, que me dio en COU, era un referente na familia, porque ele era un cliente do meu pai, era dos que se viña a facer os traxes a sastrería e foi dos primeiros que me retou, ademais na sastrería con algún problema, unha das veces que nos deixaba unha propina para repartir entre os tres irmáns. Entonces, eu creo que Alfonso é un referente de matemático emprendedor. Foi unha honra que me visitase fai un mes para celebrar, estaba por aquí, ademais el celebra xa os 40 anos da empresa que fundou Edisa, que é un proxecto vital, resolvendo problemas, pero como docente era moi bo. E con Lourdes tamén, e gardo tamén moito cariño a Isidro, que foi o profesor que me enseñou as matemáticas en galego, e creo que foi o ano que ademais mellor me foi coas mates, tendo os tres, pois, con moito cariño. E logo xa na facultade, pois, moitos dos docentes son agora compañeiros, e como non, pois Alfredo Bermúdez, o director da tese de doutoramento, que ademais é un referente mundial en matemática industrial, desas persoas polas que sempre sintes moitísima admiración por todo o aprendido e por todo o que les fixeron. En canto que che comentaba de que, pois, parece que aínda perdura unha certa percepción negativa das matemáticas para moita xente en moitos sentidos. Cal crees que, pois, a causa desta repulsión que padece incluso algunha xente, pois, cara ás matemáticas, o típico que sei, bueno, onde a mí é que non se me dan ben as matemáticas, e xa un pouco as descartan vitalmente. Entón, iso, cal crees ti que é a orixe, pois, deste fenómeno, se o queremos chamar, ansiedade matemática, o que sexa, que se dá en moitas persoas? Bueno, eso, a verdad que está medido, está estudado, de feito, ahora na nova lei queren ter en conta a componente afectiva das matemáticas, non? Eu creo que todos temos un vínculo especial e eu creo que o mellor se nos nota cando falamos destas persoas as que admiramos tanto, non? Porque eu creo que en matemáticas tes que poder conectar, non? Necesitas pillar esa frecuencia e necesitas chegar de algún xeito ao momento eureka no que estás entendendo, non? Entonces, isto pode ser porque a veces É unha responsabilidade que temos o contar as matemáticas, non as emitimos ben, non sintonizamos ben coa audiencia, ou pode ser que hai persoas que non están sintonizando ben e teñen certos bloqueos, non? Entonces, isto ahora está sendo bastante estudado, incluso, como moi ben apuntabas ti, ahora analizan que, por exemplo, é moi estructural ese primeiro encontro coas matemáticas. Eso, si pensas pois na xeometría, pois eu son capaz de proxectarme os meus cadernos de matemáticas de pequeniña ou lembrar a primeira vez que calculei o volumen dun cilindro, que era o volumen da lata de melocotóns que me facilitara a miña avoa, non? E poder validalo. Entonces, son moi importantes esas primeiras impresións. Entonces, o que che contan é que, ademais, hai moita xente que ao mellor se dedica a ciencias da educación, a parte de educación infantil ou primaria, que ao mellor non ten esa boa conexión coas matemáticas. E consciente ou inconscientemente, estas persoas profesionais da educación proxectan as súas frustracións cos outros pequenos. Entón, en vez de transmitir algo que lles produce paixón, que non o poden facer porque non sinten esa paixón polas matemáticas, pois o mellor saltan certos chanzos ou transmiten a súa propia frustración. É moi fácil compartir o que admiras e o que queres, pero se non admiras e non queres, é máis unha interpretación, non? Se non existe esa seguridade, digamos, de fondo. Exacto, porque eu creo que sea a palabra, o que seguro que a ti che gusta as matemáticas e a mí me gustaba era a seguridade de entender. Entonces, eso é algo que se colle ou non se colle e sobre todo nas edades temperás. Entonces, por eso cada vez é máis importante que as persoas que partillan esas matemáticas cos máis pequenos teñan ese amor polas matemáticas, esa querencia ou polo menos por o que van poder descubrir con elas, non? Porque esa parte afectiva é moi importante transmitila. Entonces, claro, eu sentín eso porque eu creo que me contaron as mates con esos afectos e porque ademais eu na casa veía con moita admiración a importancia de medir, a cinta métrica estaba por ali, a precisión era moi importante, senón eu percibía moi ben que había que desfacer ese pantalón porque quedara máis longo ou máis corto ou porque ese cliente resulta que viña con tacóns pero non o dixera, pero quería quedar ben coa súa moza. Entonces eu eso percibino con moito recoñecemento e con moita admiración. E eu creo que esa é unha das claves. Por eso temos unha responsabilidade moi grande coas persoas as que lle contamos as matemáticas e sobre todo con crear unha contorna óptima para partillar as matemáticas dende todas as idades. Eu teño ido a gardería da universidade a facer divulgación xa dúas veces e ali, sobre todo, eu aprendín dos pequenos, que os máis grandes teñen 3 anos, como eles son capaces de abstraer os afectos. Se lle falas do conto de cuadradito e circulitos, pois eles ese cadradiño ou esos circuliños, se ti lle pos afectos, eles abstraen os afectos. E eu eso o aprendín fai uns anos e o aprendín grazas a un auditorio tan entregado como o auditorio da Escola Infantil da Universidade. Nese sentido, por exemplo, comentabas a importancia pois de ter unha aplicación práctica a esas matemáticas, non? Xa comentabas que no teu caso, pois na sastrería era un elemento obvio, presente constantemente, porque eran unhas matemáticas aplicadas claramente pois a esa función. Crees que moitas veces na educación, pois tanto preescolar, primaria, secundaria, digamos, se esquece un pouco esta parte práctica a favor pois dunha educación que tal vez sexa máis teórica, eso, por suposto, ten as súas virtudes, pero que tamén deixa os alumnos, sí, digamos, unha aplicación do que están aprendendo, son un referente real co que conectar con estas ideas. Sí, hoxe precisamente saía un artigo do quen preside tanto a Asociación Galega de Ensinantes de Matemáticas como estatal, é un compañeiro de promoción, Julio Rodríguez, e falaba sobre a importancia, a raíz do informe PISA, de valorar estas cuestións. Entonces, eu creo que hai que explicar que un cadrado, que un círculo, é dicir, o concepto e a definición é importante, pero velo na realidade tamén é importante e conectalo co próximo tamén é importante. É dicir, eu o que sacaría serían as receitas, non? Estos algoritmos sen pensar, que parece que consigues que a xente faga matemáticas, non, consigues que ache solucións. Pero un proceso matemático sen pensar, pois é como unha comida sen saborear, non? O sabor das matemáticas está, pois, na curiosidade, na creatividade, en saborealas. Entonces, eu creo que decir, presentar o número pi ten o seu arte, non? E ademais incluso ten ese punto de curiosidade que podes conseguir que a xente, que os estudantes lles parezca, pois, como moi curioso, non? Que independentemente do grande ou pequena que sexa a túa circunferencia, a relación que aparece aí existe e ese número tan curioso, non? Que antes un tonelero tiña tan claro e que ahora si pos un problema cun toneleiro, pois tes que explicar que é un tonel, non? Prácticamente. Entonces eu creo que hai que ter claro o concepto, é dicir, os pequenos che axudan a extraer o concepto con afectos, pero donde está, onde o poden atopar, que lles está a resolver, non? Cando se empeza coa trigonometría, que parece que é tamén outro negocio da xente de matemáticas, pois é moi fácil apelar a este matemático sinxelleiro que está tan cerca de nós en estos momentos como é Domingo Fontán, que sin a trigonometría, pois esa carta geométrica de Galicia, como ela bautizou, a carta xeométrica de Galicia non tería sentido e ese desenvolvemento que ela aspiraba de Galicia co un trazado óptimo de estradas e de ferrocarrís non se tería feito. Entonces, se dis a xente, bueno, cada vez que subes a un tren está sendo transportado por moitos saberes, en particular por a trigonometría, pois o mellor, o seno, o coseno e a tanxente empezarían a ter tamén outros afectos. Eu creo que podemos coser os conceptos cos afectos e coas realidades. E logo, o outro gran potencial das matemáticas é a capacidade de abstracción, que podes conseguir que cousas que sexan a priori que non teñen nada que ver, pois que teñan o mesmo ADN matemático e que poidas empregar as mesmas ferramentas. Pero si eu, que ademais a miña vocación inicial cara a física era por achar esa conexión, eu son de aplicar e de coser o concepto ás aplicacións. E comentabas tamén, ou citabas polo menos, os resultados do informe PISA, que se non me equivoco se publicou o martes pasado. Quería tamén nesta entrevista, pois, comentar un pouco, pois, que opinas dos resultados xerais, etc., para o que, pois, non este máis ou menos o tanto. En xeral, as conclusións do informe PISA foron que se produciu un descenso moi notable comparado, pois, co último informe, particularmente nos países da OCDE. Na Unión Europea tamén similarmente hubo un descenso moi acusado, aquí en España produciuse un descenso tamén, pero bastante menos acusado, ata o punto de que normalmente nos atopábamos, pois, moi por debaixo da media europea e da media da OCDE, mentres que agora estamos, pois, máis ou menos alrededor desa media, incluso tirando un pouco para arriba, simplemente polo feito de que baixamos menos que toda a nosa contorna, mentres que, pois, moitos países de Asia, Singapur é o exemplo estrela, porque foi o país con maior puntuación, subiron os seus resultados ou os mantiveron a pesar do que foi a crise, é o seu nome, da pandemia da COVID-19, que provocou, pois, unha serie de consecuencias moi graves en educación. Entón, vendo si estes resultados que nos amosan, pois, obviamente, este último resultado extremo polo efecto da crise do COVID-19. Pero xa dende moitos anos tiñamos unha tendencia cara a baixa nos resultados. Entón, ti que crees que nos dice isto, pois, digamos, sobre o paradigma da educación europeo comparado, pois, por exemplo, sí, co que se emprega en outros países como é, pois, en Asia, en Taiwán, en China, en Singapur, etc.? Bueno, eu creo que decía, Julio facía e outra das persoas da Federación Nacional un análise, eu creo que con moito tino, porque eles miraron todos os números con moita calma. O propio informe o que nos amosa é que nos titulares, na comunicación, as matemáticas están moi presentes, porque subir ou baixar parece que a derivada, non?, é a que nos condiciona se imos ben ou se imos mal. Eu creo que non é solo o resultado, non creo que haxa que estimular para mellorar no informe PISA, eu creo que hai que estimular para aprender máis nas matemáticas e, sobre todo, para activar máis o verbo pensar e a propia creatividade, non? E eu creo que aí, por todo o que teño escoitado os colegas de ensino medio, o novo cambio da lei vai por avaliar non só os resultados no senso de que se fagan exercicios, sino que se entendan os conceptos. E eu creo que iso é importante, que se notase o efecto COVID e a crise da COVID, pois é normal, porque o mundo parouse. Eu, que ademais son optimista, eu creo que por definición nunca me imaginei que pararíamos tanto e eu creo que é un xeito de poñer en valor. A valía do profesorado, non? Porque hai unha parte que pode ser autodidacta e se o que estamos emitindo é algo moi metódico, moi rutinario e non enganchamos con esos afectos e non facemos que a xente se faga protagonista do que aprende, pois o mellor aí houbo estudantes que, ao sentirse sin docentes, sentíronse liberados, tiñan moito tempo e o mellor mergulláronse máis no que lles gustaba, porque non só se mergullaron en series, non? Eu creo que a xente tivo máis tempo para estudar e para traballar, porque iso tamén medímolo na facultade, non? Os resultados subiron porque cambiaba o paradigma e entonces ante un cambio de paradigma, incluso ante o espexismo do aprobado xeral, pois houbo xente que se puxo a estudar materias que o mellor nunca estudara, porque aí a mensaxe que asumían, ao mellor entrar na facultade, este é moi difícil, non se aproba, non? Entonces, como o paradigma cambiara, bueno, non vaya a ser que se me presento xa aprobo por presentarme, entonces non era solo presentarse, era preparala, e houbo sistemas de avaliación diferentes que tiveron tamén resultados positivos. Con todo, e o vemos dentro do informe tamén que temos pendente de presentar na facultade, ahora hai unha alta satisfacción por estudar matemáticas e baixou xusto nos que se titularon especialmente esos anos, é dicir, aí destapouse, non? Había un efecto estreitamento, non? E iso destapouse porque a xente se presentou máis, e o sea, algunha xente que rematou, pois levaba moitos anos e non estaba plenamente satisfeita. Ahora está máis satisfeita e iso pasou a nivel de todo o Estado, non? Estos son datos que controlo máis. Entonces, co informe PISA, eu creo que estos informes, xa que son a mesma ferramenta en moitos sitios, teñen que servirnos a nós tamén para pensar. Temos que usar as matemáticas como propia ferramenta para ver como as ensinamos mellor. Entonces, eu creo que o que se trata é de pensar, de facer máis protagonista a xente pensando, de apostar máis pola creatividade e porque as persoas se sintan máis satisfeitas co que fan e que entendan mellor o que fan. Aí, por exemplo, un efecto que hai na SABAU é que, como era normal que se empregase unha vara de medir que tivese en conta métricas moi diferentes, en cada centro se empezaba por temáticas diferentes, entonces, pois de oito problemas hai que facer cinco, pero non se di que cinco hai que facer. Entonces, claro, a xente tamén optimiza, entrar en matemáticas non é doado, igual que en outras titulacións, entonces vas a coller os problemas que che producen consumir menos enerxía, sacar mellor nota, quere decir que ferramentas matemáticas tamén controlas, non? Pero non amosas as matemáticas que sabes, ou incluso que podes amosar que eres capaz de sacar unha boa nota en matemáticas sen pensar. Sí, moitas veces isto vivín eu, veño precisamente pois de facer a SABAU, de falar con xente que estaba neste entorno, efectivamente, en moitos casos, aínda sendo xente que tiña un alto nivel en matemáticas ou unha asignatura que fose, porque obviamente había moitas probas con diferentes características, pero en case todas optatividade, estas persoas aínda sendo capaces de producir, pois, por exemplo, nas asignaturas de lingua castelá, un texto de grande calidade en canto a comentarios críticos demais, optaba por comentarios de literatura, simplemente polo feito de que era unha aposta máis segura. Ou en matemáticas optaba, pois, imagínate, pola sección de probabilidade, porque tamén é unha cousa moito máis mecánica. Entón, claro, a situación aí é: teño este problema que ten unha cousa tal vez de menos interese, pero que podo asegurar, porque se trata simplemente, pois, ata certo punto de memorizar unha información, unha estructura e repetila, ou podo arriscarme a facer unha cousa que ten un maior componente persoal, que é máis difícil tal vez, tamén amosa máis maestría, pero que ao final, no que é o sistema do exame, recibe a mesma puntuación que iso, un exercicio que é totalmente mecánico, e expónse ademais a, como son os comentarios críticos, pois unha peza de opinión, a recibir unha valoración negativa por casualidade, digamos, de resulta que este corrector pois atopa os meus argumentos moi pouco convincentes ou considera que este xeito de resolver o problema é moi complicado ou pouco eficiente, perder nota dese xeito. Co cal, claro, ao final non estamos recompensando realmente pois buscar métodos máis interesantes ou simplemente amosar un maior nivel de coñecemento, non? Senón simplemente saber resolver un formato de problema ou de exercicio coñecido. E iso pois pode supoñer sí un fallo neste sistema de avaliación, porque resulta en resultados que ata certo punto pode ser distorsionado respecto á realidade. Eu creo que está perfectamente formulado, creo que che espera un futuro como matemático brillante. E iso tamén é o reto que ten a sociedade, as persoas que teñen a responsabilidade de organizar esos exames, porque isto ten unha proxección social moi grande, a xente quere entrar nunhas carreiras determinadas. Entonces, en modo café, todos somos capaces de organizar un sistema óptimo para que ese familiar, filla, fillo, curmán, é dicir, con algún tipo de parentesco, que xa a distancia afectiva fai que a distancia sexa menor, non pase pola frustración de non poder entrar no que queira. Tendo ademais en conta que agora parece que o primeiro momento non que ao mellor non se lle pode dar o que quere ese membro da familia, que agora xa é normal que entre na universidade e antes pois era un reto, porque moitos abrimos as oportunidades de entrar na universidade. Entonces, o problema non é doado de resolver. É certo que agora estás a traballar, a mí me consta, en cambiar un pouco ese paradigma para que de esos cinco problemas pois estén divididos en dúas partes determinadas para garantir que se percorra máis o temario ou tamén temos que ser en moitos casos, e o decía tamén Julio, eu penso que o mellor o que fai a xente que obtén mellores resultados é, en lugar de facer uns temarios moi moi grandes e todos os anos repetir os mesmos conceptos, pois optimizar os temarios, non traballar sempre moitísimos conceptos, sino cando se mergullan en algo, mergullarse neso con todas as consecuencias. E ademais que sexa o temario no que se van a avaliar todos e todas, porque claro, o corolario de todo isto é que en algúns casos, si preparabas a metade do temario, os estudantes podían sacar un 10 igual. Entonces o profesorado está sobreestresado para rematar o temario, o alumnado para aprender todo o temario, e resulta que se examinaban con outro centro que preparara a metade do temario e que o mellor sacou mellores resultados. Hai ese incentivo un pouco perigoso que sí, en moitos casos, dende o punto de vista de ser un profesor pois que está preparando a estudantes de segundo bacharelato, resulta máis beneficioso para os teus estudantes, para os que, obviamente, pois desexas o mellor, empeorar a calidade da súa educación ata certo punto, pois efectivamente cubrindo un menor rango de temas, a favor de simplemente pois unha cantidade mínima, ben preparada para asegurar eses mellores resultados. E claro, eso, efectivamente, dende o punto de vista do profesor, é unha situación moi complicada, porque aí que podes facer é sacrificar o ben dos teus alumnos non só no corto prazo, porque ao final é a carreira que van a escoller, vai ser unha decisión, un resultado con consecuencias enormes ao longo de toda a súa vida. Ou favorecer eso, pois, o que se podría considerar pois unha educación filosóficamente igual mellor, pero que os expón a ese risco tan grande. Claro, eu creo que ese é a outra clave, non? As miradas a corto prazo ou longo prazo. No fondo, que na Sabao os estudantes saquen 10 en matemáticas sen pensar, claro, a min me doe, porque me parece que algo non se fixo ben, pero optimizouse todo o demais, porque, bueno, é certo que se pode facer ese examen sen unha creatividade como a que eu creo que ten que ter unha persoa que se adica ás matemáticas, pero proba superada, e ese primeiro chanzo conqueriuse e aí xa se chegou. Se ademais ten esa formación completa por trás, no? Que sí que cubriu todo o programa e controla esos conceptos, cando chega á facultade non só poido pasar pola porta porque chegaba a nota que había que ter, sino que ademais despois síntese cómodo ou cómoda porque sí, pois eu estou controlo e teño esa información para conectar o que tiña co que teño que aprender agora. Tendo en conta que sempre hai un salto de abstracción na facultade moi grande, non? Porque pois todas as materias son casi todas de matemáticas, en primeiro actualmente pois tamén hai química e bioloxía e en segundo hai física, pero senón son todas de matemáticas e claro, te mergullas moitísimo máis, non? Tes a sensación de que o mellor no instituto nadabas e braceabas e xogabas coa auga e eras moi feliz, pero ahora ves que en moitas ocasións baixas a fosa das Marianas e tes que levar oxígeno suficiente para volver subir e coller folgos, non? Pero tamén eso eu creo que é o que nos gusta, non? O día antes dunha proba, pois tes a sensación de que controlas e que esas pezas que parecían pezas dun quebracabeza que non era o que ti estabas a facer, pois están conectadas e resulta que eran as veciñas porque ti fixeches o clic na túa cabeciña. Sí, un enfoque completamente distinto. Bromeaba un dos nosos profesores hai unas semanas que no instituto non se fan matemáticas. Porque claro, obviamente exageraba, xa o comentaba como broma, pero efectivamente o enfoque que se ten, pois, ao comenzar o estudo universitario de matemáticas é completamente distinto ao que se ten no instituto, porque empezas a mergullarte efectivamente no que é a orixe das matemáticas, a construcción dende abaixo, digamos, e a formalización propia dos conceptos, que é dicir realmente, pois, que é un límite, que é esta estructura ou esta propiedade que eu aplicaba, eu sabía aplicar mecánicamente, obviamente. Dicíanme que era así, eu mo creía, sabía aplicalo e sabía, pois, por exemplo, así, calcular o que sexa, resolver estes problemas. Pero eso, entender realmente que era o que ocorría por debaixo, no momento no que empezas este ensino, mergullaste, como dicías ti moi ben, nesa fosa para atopar, digamos, a orixe desas ideas. É unha experiencia, polo menos a mí me parece moi enriquecedora. Sí, porque vas a topar, pois, vas a topar certos conceptos que son como esos peixiños de cores que ti podías ter pintado pensando que non existían e que están aí, cos que podes xogar e que hasta que os ves non sabías que te iban a cautivar de tal xeito que o mellor é cos que te quedas, non? E hai peixiños e hai corais e hai un montón de especies coas que podes vivir dentro do océano das matemáticas, non? Entonces, eu creo que, con todo, se agora temos tanto impacto, se a xente, tantas persoas queren vir a facer matemáticas, por exemplo, o ano da COVID, que foi o ano que tanta xente acabou o bacharelato, tivemos 806 solicitudes, que é un número que era impensable facía uns anos, non? E o que vexo é que os que entrades o que tedes é moita capacidade de traballo, porque estando máis menos fácil superar as mates ou todo o do bacharelato, a xente está entrando con unhas notas moi altas, que sobre todo identifican, e se non ti me corrixes, unha gran capacidade de traballo e moitas ganas de decir: "Eu quero", porque eu quero facer matemáticas, pero eu sei que se quero facer matemáticas, ahora non podo deixar de lado nin a filosofía, nin a historia, nin a literatura, e eu creo que iso non é malo, eu creo que iso tamén é bo, non? E que a xente veña querendo define unhas promocións moi traballadoras. Fai uns anos tiñamos só unha pizarra pola facultade para que a xente discutise e fixese contas, pero ver a demanda que había a pizarra, colocamos outra e ten tanta demanda, non? E para min unha das cousas valiosas é tamén esta conexión que hai entre vos, que os espazos para partillar as mates, as mesas para compartir a parte da propia biblioteca, como sala de lectura, teñan este encontro voso, porque todos tivemos dúbidas, a todos nos parecía que entendíamos cousas, pero cando o compartes co compañeiro ou a compañera de pupitre ou de mesa ou eu na pensión, varios anos compartín habitación cunha compañeira de promoción, e entonces aprendes dun xeito moito máis rico, porque fagamos o que fagamos profesionalmente despois, vas a ter que partillar o que fas. Dentro do mundo da empresa, pois tes que ter un produto que tes que compartir. Eu creo que unha das claves de Alfonso Amorín é que el compartía moi ben conceptos difíciles e foi capaz de vender o software antes de telo desenvolto, eh? E foi capaz de ver, pois, o problema que tiñan os pizarreiros do barco de como xestionar o que estaban a facer e xa lles programou en BASIC como xestionar, non? Entonces, eu creo que as persoas que nos dedicamos ás matemáticas somos como detectores para resolver de problemas, non? Temos que detectalos para poder resolvelos e ademais temos que gozar escoitando a outra persoa como é o problema. Entonces aí, volvendo de antes, pois se ao final che din: "Tes que calcular o volumen dun cilindro", e chegas a casa e lle dis a túa avoa: "Necesito un bote", e che ven co bote de melocotóns e ti calculas o volumen do bote de melocotóns, e é o que se parece o que pon aí o bote que che pasou a túa avoa, bueno, que eu nunca me esquecerei como pintei o melocotón no problema que levei á escola. Entonces, construir os problemas, eu en enxeñería informática, os estudantes teñen que definir eles os problemas. Porque senón, cando os problemas tiñan enunciados, pois os leían, os entendían, non os entendían, pero no mundo real o problema venche dado, non? Se ti podes definir o problema para aplicar a metodoloxía, aí ademais o que levo aprendido con esta opción é que cada vez os alumnos lles gusta que o problema. pois sexa un pouco máis sofisticado ou máis bonito para contalo, para resolvelo. Entonces, según van tendo máis control, pois é máis o traxe a medida do problema, non? E iso é moi importante porque aí o punto eureka medra na autovalidación, non? E eu creo que se lles transmitimos isto, porque, como anticipaba, o feito de que xa tanta xente que quería facer matemáticas é porque eu creo que saímos moito da facultade, fomos moito a moitos centros educativos, partillamos que se podía facer e as empresas empezaron a decir que tamén precisaban moita xente de matemáticas. Entonces, toda esta información, formación, xera unhos afectos, unhas necesidades, e ademais hai un montón de problemas que están pendentes, por exemplo, de que Fernando resolva. Esperemos que sí, esperemos que sí. Bueno, cambiando un pouco de tema, quería comentarche tamén, pois, dende a túa perspectiva de decana, porque nese sentido tes, digamos, unha información e un punto de vista privilexiado neste ámbito, que, por exemplo, no informe PISA, un dos resultados máis notables e que en xeral mantivos así ao longo do tempo é que hai unha disparidade bastante notable entre os resultados de nenos e nenas nestes exames. Concretamente, hai un pequeno, non tanto como insignificante, pero sí que está presente, unha pequena desigualdade nos resultados de matemáticas, na que os nenos son lixeramente mellores que as nenas, é unha cousa mínima, algo menos, feito, creo que era grande este ano 9 respecto a OCDE, pero onde sí que ocorre unha diferencia moi notable nos exames de comprensión lectora, onde as nenas superan a puntuación dos nenos en aproximadamente 30 puntos, que é a media da OCDE. Entón, ti, por exemplo, pois, por exemplo, na Facultade de Matemáticas, neste tipo de ou nestes estudos que en xeral teñen unha historia, pois, de ser das carreiras cunha maior proximidade á paridade dentro das carreiras científicas e de matemáticas. Ti percibes desigualdades deste tipo? Crees que, pois, co paso do tempo vanse acentuando, van facéndose máis pequenas? Que progresión ves neste sentido? Bueno, hai que dicir que na primeira orla, que non sei se xa viches, pero está no nivel 4, había seis persoas estudando matemáticas, cinco eran mulleres e un era home, e había 12 docentes, unha era muller e os outros 11 eran homes. Non? Antonia Ferrín foi a primeira persoa que se doutorou en matemáticas en Galicia e a primeira en astronomía do Estado e é a profesora que aparece ali, que foi a madriña do 50 aniversario de matemáticas, que tiven ademais a oportunidade de coñecer. En estos momentos sí que hai unha gran equidade na facultade. No último estudo que publicaremos, faremos público pronto, nas respostas e ponderando por promocións, saiu un 50% de libro, no? De soño, non? Eu penso que traballamos moito para que se entenda que as mulleres tamén nos gustan as matemáticas. Porque nas matemáticas como na informática, que as primeiras que se dedicaron á informática, as que calculaban, as calculadoras tanto en Rusia como en Estados Unidos eran mulleres. O que pasa que cando a informática empezou a coller prestixio foron as escolas de enxeñería e ali só había homes, e entonces aí foi cando se valorou un pouco a informática de mulleres, e agora casualmente, dende que se lle cambiou o nome de licenciatura a enxeñería, pois tamén hai outra mensaxe e hai menos mulleres, non? Pero eu o que vexo é que cando hai procesos competitivos polo medio, eu presido Estalmat Galicia, entonces se presentan menos nenas que nenos. Despois, cando estou nas clases, fai 15 días, outra compañera e eu dábamos unha sesión de simulación, elas entenden como eles, pero a hora de levantar a man de visibilidade, pois o espazo público inda o tedes máis controlado vos, no sentido de que inda estades máis educados para, pois, lanzar a canasta, si sale de 3 puntos en cesta, si non, non perdes nada. E nós estamos moito máis educadas para a seguridade, para o mellor ou non perder o tempo, ou non arriscar, ou esa componente de seguridade moi forte. Entonces, en procesos competitivos que non sexan polos que ten que pasar todo o mundo, porque nas ABAU son outros resultados, ou hubo momentos na facultade, hubo tres, catro promocións seguidas que o mellor expediente era unha alumna, ahora xa vai oscilando, creo que vamos a propoñer agora o mellor os premios de fin de grado do ano pasado e son unha estudante e un estudante. volva a haber outra vez a equidade. Pero cando se trata de ter máis iniciativa, temos que educar máis na valentía, vale? Se presentan menos as Olimpíadas, inda que o ano pasado, pois con moito orgullo, pois a que quedou de primeiro era unha alumna de Estalmat Galicia, ademais do meu instituto, Raquel, que está ahora en segundo de BAC, e que agardo que lle vaya moi ben, porque soña con facer matemáticas, e a prata tamén foi unha alumna que está ahora facendo doble grau en Francia, un encanto, Irene, que ademais pois destacaba en moitas disciplinas, e ela, as dúas participaron na Olimpiada Nacional, Raquel sacou un bronce, se non me confundo, e despois sí que Irene participou no equipo olímpico femenino, porque hai unha Olimpiada femenina, porque na Casa das Matemáticas pois os números tiñan que facernos ver, e como se presentaban moitas menos, pois acabou facendo unha Olimpiada femenina a nivel estatal, a nivel mundial, non? Eso non quere decir que os problemas sexan de distinta dificultade, simplemente que non concurrían suficientemente, igual que no deporte, pois hai deportes que son mixtos, pero na maioría das categorías, por temas de outro estilo, pois están segregados, non? Entonces eu creo que é moi importante transmitir esta seguridade, estar sensibles nas aulas cando preguntas. É moi fácil que os alumnos levanten a man e digan algo. Eu o ano pasado vivín dúas situacións diferentes. Por un lado, na zona de Cambados, un centro de primaria, todos os cursos de primaria en dous bloques, as nenas participaban moito, preguntaban, ademais unhas preguntas valiosísimas, eran de primaria. E logo en Pontevedra organizaron por 11F un encontro, había 400 mozos e mozas de bacharelato, e aí as preguntas dos rapaces e as das rapazas non tiñan nada que ver. Eles me preguntaban por cuestións técnicas dos códigos dos meus programas ou polas matemáticas, e elas me preguntaban por a miña traxectoria, se en algún momento tirara a toalla, se me sentira frustrada, porque hai un punto singular donde esa presión de seguridade ou de ser xuzgada se ve moito máis, non? Entonces, eu o que estou moi satisfeita é de traballar moito para que normalmente este todo o mundo representado. É certo que o equipo de canal somos todo mulleres e entonces eu creo que estamos proxectando moito pois que sí, que é normal, que te dedicas ás matemáticas e que sexas unha muller, cando remate o período de decana, pois van a ser, porque a miña predecesora foi unha muller, pois 18 anos con decanas, entonces non vai a ser raro que sexa unha muller, non? E isto é valioso. Cando unha das compañeras tivo permiso de maternidade, incorporouse un compañeiro ao equipo que tamén foi moi enriquecedor. Eu creo que a diversidade produce unha equidade moi saudable. Pero sí que en percepcións, ademais no afectivo, os puntos son pequenos, eu creo que elas a veces se sinten con moita máis presión e os que nos gustan as matemáticas sabemos que hai problemas que non nos van a sair e non pasa nada. E iso non é que non sirvas, que non valgas ou que te tiñas que sentir totalmente frustrada. Pero iso tes que percibilo con normalidade. E entonces temos unha responsabilidade de contar esa normalidade. Crees entón que, por exemplo, en outras disciplinas como son, comentabas, as enxeñerías, outros grados de ciencias nos que pois hai unha maior disparidade, débese en parte, polo menos, a esta falta, pois, digamos, de referentes que poidan aportar esa confianza, esa ata certo punto, digamos, perda do medo a errar, basicamente? Bueno, o do medo a errar, que é unha das cousas que se quere que analizaba hoxe Julio no artigo, e eu creo que é moi importante empezar dicindo que non o que non saiu. Eu a semana pasada estaba nunha tese en Trento e a nova doutora, a Alesia, lle preguntaba: "Bueno, cales foron os erros nesta tese que che fixeron luz e que che fixeron ver cousas?", porque sempre hai algo que non nos saiu e como a eso lle das moitas voltas, porque primeiro pensas que o código fixeches mal, que a formulación do modelo está mal, e logo hai un clic, porque hai algo que tes que aprender. Entonces, aprender da cultura dos erros eu creo que é estructural para os homes e para as mulleres. Deso falase menos, e eu creo que os homes depuran os erros dun xeito máis natural, pois se traballo moito é normal que me confunda, Pero nas mulleres ao mellor está máis asociado a un sentimento de culpabilidade, porque non son suficientemente boa e tal. Iso que creo que hai que traballar. Eu, dende logo, en informática, que temos poucas alumnas, son moi pesada con ese tema. Non é que cometa erros conscientemente dando clase, pero se en algún momento me confundo con algo, aproveito esa opción para indicar, pois, porque detectamos que había un erro, que pasaba aí, ou fais unha bitácora de cada clase e a partillo con eles na clase seguinte, e que eu necesito saber que vos costa, porque cometedes erros, porque non vale que vayas, pois agora xa teño bastantes anos dando clase e non vale que vayas dicindo: "Xa sei que vos ides confundir nesto, xa sei que vos ides confundir nesto", porque iso de a bolita zapatilla, non aporta nada. Entonces, ti empezas a facer algo, identificas unha dificultade pola que o mellor tamén pasei, non? Partillas esa dificultade, entendes por que che costa ese concepto, ou en matemáticas, como ti ben sabes, aprendiches casi unha linguaxe nova, viches como empregamos todo o alfabeto grego, como os símbolos, que son os nosos emoticonos, concentra tanta información e temos que entendelos, non? Bueno, pois, como utilizar esa linguaxe, como nos confundimos, e dar chance a normalizar os erros, eu creo que é parte do que temos que facer e é parte do que o mellor non se pode facer coa COVID e o mellor xerou esas frustracións e algo estaría mal en todos estos estudos se non se vise reflectido que houbo un momento moi singular que, sobre todo, afectou as nosas cabezas. E as matemáticas fanse, sobre todo, coas cabezas, e as cabezas teñen que estar activas e creativas para poder resolver problemas. Estou completamente de acordo. Bueno, cambiando de tema unha vez máis, esta vez gustaríame falarte máis que nada como investigadora, que ti, por exemplo, has publicado libros, non? Tes, se non me equivoco, creo que era a Introducción ao método dos volumes finitos, se non me equivoco, e varios libros máis, tanto como autora principal como colaboradora. Entón, unha cuestión que, pois, se fala con certa frecuencia nestes ámbitos é que opinas ti, digamos, ou cal crees ti que é o papel do galego nestes ámbitos? Porque moitas veces ten lugar un conflicto de interese neste tipo de publicacións porque, por un lado, como científica queres, pois, chegar ao máximo público, acadar a máxima difusión do coñecemento, pero, por outro lado, tamén custa e doe, e en moito sentido resulta prexudicial, pois abandonar un pouco a identidade cultural que ten cada un, pois deixar atrás a súa lingua a favor do típico que, neste caso, a lingua franca é o inglés, non? Entón, ti como afrontas ese tipo, digamos, de conflictos de interese, pois, no teu traballo, nas túas publicacións? Moi ben formulada a pregunta. Vamos a ver, eu creo que unha das cuestións que aprendes cando aprendes lingua, que che din que tes que cambiar de rexistro, non? Tes que saber cal é, a quen te estás dirixindo, non? Non é o mesmo ir á gardería da universidade que os de primaria, os de bacharelato ou estar na Agrupación Cultural Alexandre Bóveda outro día na Coruña. Ese rexistro tes que cambiar. E coas linguas tes que cambiar, é dicir, non, polo menos no meu caso, non naciches falando inglés, pero hai un contexto no que ti tes que partillar o que fixeches e igual que tes a simboloxía matemática e aprendes a linguaxe matemática ou aprendes a linguaxe Fortran para programar, pois tes unha linguaxe de comunicación universal. Para min o que é indiscutible que no ámbito docente e no ámbito da divulgación e en Galicia, o galego é a vía de comunicación. E ademais, outro día que estábamos en Trento con xente de moitos sitios, dicíamos: "Bueno, pero vos cambiades", a veces nos decían, "pero vos cambiades do galego ao castelán". Pois eu fun unha desas nenas que a hora de comer os meus pais falaban entre eles en galego e con nós en castelán, entonces eu o bilingüismo vivino como algo moi natural. Últimamente, pois, eu falaba con meu pai en galego, xa moitos anos, e coa miña avoa tamén cheguei a falar en galego, sin facer ese cambio, non? E eu creo que a aposta por o galego e por darlle vida ao galego é que hai unha serie de cousas que sí que podemos facer en galego. Eu as clases en Enxeñería Informática dounas en galego e como decana trato de comunicarme sempre en galego, sobre todo en Galicia e na contorna que vexo que a xente pode Ademais, entenderlo, porque en termos de conceptos matemáticos, pois interpola fenomenal co castelán, ou co italiano, ou co portugués, non? Pero sí que é certo que dependendo despois, por exemplo, o libro de volumes finitos era un manual para o máster, non? Eu ali, pois, en realidad recopilaba do que eu levaba aprendido tanto, non? En francés e en inglés, e entonces por eso a primeira versión saiu por unha publicación da universidade en castelán. Que ocurría? Que xa daquelas tiñamos no máster pois pouca, aunque había xente de Galicia, pois había xente que viña de fora de Galicia a estudiar, e despois chegou un momento pois que a persoa que veu de Springer nun evento que estábamos organizando me dixo: "E isto por que non se pasa ao inglés?" Logo che costaba, porque xo tiñas as publicacións, as facías en inglés, eso xa estaba en castelán. Afortunadamente había un estudante que iniciou a tese comigo, que, bueno, era unha oportunidade, e se non tes tempo, porque me dis que non tes tempo, pois que alguén o traduzca. E eu: "Bueno, pois se lle pagades a Marcos e a Luz para que fagan a traducción, pois perfecto, porque non vou a ter o nesgo de estalo mudando dúas veces eu", e encima si gañaba pois alguén que se estaba formando, non? Entón, eu creo que o levo así con normalidade. Os apuntes de clase, ahora, que ademais coa COVID estábamos utilizando pois as transparencias dun libro que logo nos dixeron que sí que valía para expoñer na clase en inglés, pero non o podías partillar cos alumnos. Claro, eso non eran as reglas da COVID. Entonces, xa no departamento había algunhas transparencias en galego e o material que fixeran outras compañeiras, pois o adaptas, e me parecía que o normal, si eu me iba a poñer a facer algún material para os alumnos da facultade, bueno, da Escola de Enxeñería en este caso, pois tiña que ser en galego, non? Entonces, eu creo que vas cambiando un pouco de rexistro. A nivel divulgación, a min me parece moi claro, e o compañeiro do Consello de Cultura Galega, Ángel Carracedo, ten tamén clarísimo, que se partillas ciencia en Galicia, pois a canle o galego, non? Porque minimiza as distancias e porque ademais eu creo que o galego préstase moito para facer as matemáticas, para contar as matemáticas. Vidal Abascal decía que, bueno, a nosa forma de pensar en Galicia pois tamén se adapta moi ben para as matemáticas. Entonces eu creo que esa aposta pro galego é trivial, non? E eu creo que é unha oportunidade e, bueno, hai estudantes que decidiron facer os traballos fin de grao que o dixen xa en galego e me parece moi ben, pero xa sí que é unha opción do estudante. Entonces eu creo que temos que seguir promovendo partillar as matemáticas aquí en galego. Estamos nun espazo moi especial, con unha escaleira que nos define e que ademais define moita xeometría. O teodolito de Fontán é un dos instrumentos que nos define como galego, como galegas e galegos, entonces eu creo que o levo ben. Me gustaría contar en todos os sitios as matemáticas en galego, pero o que queres é comunicar, non? Hai un certo pragmatismo que non se pode evitar. Entonces tes que entrar nesa mesma frecuencia que tes que entrar para que os pequenos queiran as matemáticas. Pero creo que sí, desde aquí, pois un rogo, un desexo e un soño que tamén teño feito a responsables e é que o que non debería de estar é prohibido dar as matemáticas en galego na ESO. Ten que ser unha opción, ten que haber un equilibrio, pero priorizar, sacou o corolario de prohibir. Entendo que o mellor non se quería eso, pero non se pode prohibir, porque ademais dependendo da contorna e coa dificultade que supoñen as matemáticas, en algúns casos, pois que as matemáticas se expliquen en galego, o que estás achegando máis os conceptos e achegando máis a comprensión, non? E o mellor, pois o profe de mates controla moito galego e o profe de historia non controla tanto galego. E entonces, bueno, pensaban que había máis terminoloxía en historia que en matemáticas, pero en matemáticas pensamos moito, damoslle moitas voltas, podemos estar empregando moitos conceptos, non? E ao final, sí, como comentábamos ao principio, pois permite unha forma de comunicación pois máis cercana, non? Ao final, si, o relacionas máis coa túa propia experiencia según nunha linguaxe que che resulta máis natural, que identificas como a túa propia. Sí, eu penso que sí, eh? Bueno, Como último tema, un pouco xa para pechar a entrevista, gustaríame así preguntarte por un tema, pois, de grande sona na actualidade, que é, como no, a inteligencia artificial. Entón, dende o punto de vista, pois, dunha docente, tamén dunha investigadora, que papel crees que vai ter, pois, estas ferramentas novas, como son, pois, a IA xerativa co ChatGPT, o exemplo clásico e demais? Porque, por exemplo, no campo da educación, paréceme que ata agora a resposta ha sido moi negativa, non? Escoitase moito falar, pois, da guerra contra o ChatGPT no ámbito educativo, pois, grandes orzamentos, pois, para desenvolver ferramentas, pois, para identificar plaxios feitos co ChatGPT. Por exemplo, as propias universidades galegas protagonizaron, creo que foi hai uns meses, unha noticia en canto a este tema. Entón, que sitio crees que ocupará, pois, de cara ao futuro a inteligencia artificial, pois, na educación, por exemplo? Bueno, primeiro, reivindicar que detrás de toda a inteligencia artificial, que ahora queda aí moi resumido con esas dúas vocais, hai moitas matemáticas. Naturalmente. Entonces, primeiro reivindicar que dentro deste bloque de xeo que vemos a parte de arriba, pois o que lle dá solidez pois é moita estatística, moitas matemáticas, moita optimización. Entonces, que se vexa esa parte que o estudo teórico, un montón de teoremas, un montón de rigor, permiten estas cuestións que a veces son moi abraiantes, non? Que sabe moitas cousas. Eu creo que o que vai a potenciar máis que o mellor nos volvamos a mirar de verdad, que volvamos a utilizar ferramentas moi básicas para tratar de identificar que se entende, non? Entonces, si o que nos permite a inteligencia artificial é eso que é moi monótono, eso que é moi mecánico, esos algoritmos que algúns lle chaman algoritmos, pero que falábamos ao principio de todo das receitas que non nos gustan, e iso xa se sabe que non é valioso ou importante, temos que entender como facer as cousas, pero temos que ser nós máis que eso que pode facer ese robot, non? Entonces, eu creo que existe a oportunidade de pensar que non vai ser a inteligencia artificial a que gañe, sino as persoas que saben construir esas ferramentas para resolver problemas que sin esas ferramentas o mellor non se podían resolver, non? Entonces, eu creo que hai que poñerse do outro lado e ver que nos aporta. Se escribir textos moi rutinarios ou cuestións que coller datos e dai sacar un informe rutinario para ver como van as cousas a primeira instancia, non? Pois a primeira versión de un PISA que che faga un chat GPT e que despois ti digas: "Bueno, pero ahora con isto que podemos aprender, como podemos ser mellores docentes, que podemos facer para que estos pequenos aprendan máis?", porque o mellor cousas que antes eran moi importantes saber facer a man, o mellor ese tempo se pode aforrar para pensar máis. E eu creo que por donde nos están gañando os que están sacando esos resultados tan bons é que están priorizando o que non se pode facer, o que non se pode automatizar, que é pensar, que é crear, que é innovar, e utilizar todo eso para reproducir eso mecánico que en realidade nos gusta a todos menos, ¿no? Entonces, facer que o protagonismo das persoas este na creatividade que está nos oficios que hoxe alberga este museo e que nos parece moi importante seguir dando ese tributo a cando non había tecnoloxía que se puidesen facer moitas das cousas que se puideron facer, non? Porque aí deseñar unha ferramenta para un ferreiro, para o xastre ou para a modista ou a xastra que había era moi importante, non? Entonces, eu creo que eso é o valioso. Seguir apostando pola creatividade, isto nos pode levar a que os exames o mellor sexan menos repetitivos, e o mellor podemos ser capaces de ver o que hoxe nos costa moito ver, porque tamén é certo que cando pos un examen tratas de identificar o que sabe a persoa de enfrente. A mí me gusta facer o examen e me gusta que xa unha proba expositiva, que a xente me conte o que fai. E eu lembro un examen que un estudante de Madrid me decía: "Ten que disculpar, pero eu isto vou a contar con moito entusiasmo porque sou enxeñeiro tal e entonces isto da presión dame moita paixón". E dixe: "Mira, por Dios, pero que nunca pidas disculpas por poñer paixón no que vas a contar ou no que vas a facer e me encanta que Que este reto que eu che propuxen che despertase todo eso e que o contes con ese entusiasmo, non? E que ao mellor o proceso do examen sexa ese proceso intelectual que vas facendo preguntas e podes ir afondando nese examen oral hasta onde se pode chegar, non? Entonces, o mellor tamén nos dá máis tempo para facer cousas máis valiosas e eu creo que hai que ser optimistas e pensar que o mellor esas cousas repetitivas que non che gustan facer, pois se as podes encargar. Eu confeso que ainda non me descarguei o chat, pero que sí, que é unha responsabilidade facelo e entendelo e que na facultade hai docentes que xa retaron a estas ferramentas de si son quen de facer un examen de matemáticas e hai algunhas asignaturas que dixeron que inda bastante ben. Entonces, bueno, eu creo que temos que velas como ferramentas, eh? Igual que os ordenadores, pois antes, si facíamos unha simulación, e me vou no ámbito da investigación, pois casi o Mar lle levaba tanto tempo, vamos, lle levaba menos tempo que a min na tese o ordenador sacar a simulación. E hoxe sí que podes facer as matemáticas preventivas de verdad porque sí que pode ir moi rápido, non? E na tese do outro día xa paralelizaban para se hai que meter un catéter nunha arteria e hai un aneurisma, como hai que actuar, e iso podes facer porque ora calculan moitos ordenadores. Entonces, eu creo que hai que pensar que hai que saber mandar, non? E hai que saber mandar e logo hai que construir unha formación cunha ética, non? Para que a xente dé solucións de verdad e que copie o que o mellor procede ser copiado, non? No mellor sentido do termo, é dicir, os inventos que xa se desenvolveron, pois vamos a construir por enriba deles, non? Igual que ocorreu, pois, por exemplo, coa aritmética, coa invención da calculadora. Antigamente, pois, a rapidez na aritmética era unha cousa completamente vital, pois, para un matemático, un enxeñeiro, que sexa, había moitos métodos, había, pois, a típica regla de enxeñeiro para facer diferentes cálculos, ábacos, demais. Efectivamente, a invención da calculadora, que adoitaba dicirse: "Non vas levar unha calculadora no bolsillo todos os días", e agora vimos unha época na que levamos móviles que son calculadores e moito máis, permite tamén cálculos, xa comentabas, pois de simulacións demais que escaparían os máis alocados soños de matemáticos de hai nin sequera tantísimo tempo, simplemente uns 50 anos. Entón, efectivamente, estou moi de acordo contigo en que creo que unha cousa importante é ver pois estas IAs xerativas e demais ferramentas como que son, que ferramentas. Entón, sustitúen certas capacidades que ata agora estamos pois, impartindo, pois, por exemplo, sí, a redacción de certas cousas e demais. Efectivamente, sí. Pero tamén podemos concluir non que iso supoña un problema, senón que precisamente nos alixeira un traballo que, como comentabas, pois pode ser repetitivo, pode ser máis aburrido, incluso menos desexable. É o importante, sí, é actualizar, digamos, o noso paradigma, pois, en educación e en formación de acordo con eso, entón estou moi de acordo contigo nese sentido. Despois, fora da educación, porque falase moito, pois, sí, de que a IA vai conquistar o mundo, de que vai revolucionar este ámbito, aquel ámbito, de feito, hai pouco publicouse, pois, o primer borrador, digamos, dunha normativa regulatoria da IA, pois, digamos, levado por España como presidentes da Cámara Europea agora mesmo, pois ao Parlamento Europeo, pois regulando certas aplicacións de IA, como son a análise biométrica a certa distancia, a clasificación, pois, de persoas así basadas en certos datos para a súa aplicación, demais. Ti, digamos, ves un risco considerable no uso destas tecnoloxías, no seu mal uso, digamos, se non existen esas regulaciones? Eu creo que como calquera ferramenta, non? No ámbito da investigación, eu que me dedico ao fluxo da auga, pois ahora fas matemáticas moi preventivas, se se vai facer un encoro en un sitio, pois o estudo, e ademais con software con ADN galego, tamén catalán e madrileño, pero bueno, moi nacido dende aquí, podes facer esas matemáticas preventivas e para que che autoricen esa balsa ou ese encoro, saber se a presa rompe, bueno, pois que zonas quedarían anegadas. Claro, estas son unhas matemáticas preventivas que tamén estas matemáticas traballan no hábitat fluvial para que vivan mellor, pois, os inquilinos do río, pero se vas ao estudo de cando se empezaron a analizar como se rompían as presas, pois foi na Segunda Guerra Mundial, se dinamitaban as presas do Rin, quedaban anegadas zonas e saiu fai pouco nas últimas guerras, non? Entón, claro, depende dos usos. Por iso é moi importante en educación que a xente entenda, pois, que se pode facer, onde está a creatividade. E onde están as fronteiras que nos poñemos como usuarios desas ferramentas. Podemos facer cousas moi valiosas ou podemos matar, non? Entonces, eu creo que estas dúas cuestións son moi importantes. Entonces, van a destruílo todo? Pois no ámbito dos datos e no ámbito da información, bueno, xa hai persoas e algunha das matemáticas que ademais recibiu o premio Vicente Caseles este ano, que precisamente traballan nos algoritmos que a hora de facer enquisas pois non cometan nesgos, tanto de raza como de xénero, é dicir, todas estas pezas que van medrando, ti podes domesticalas, non? E podes domesticalas, e a forma de domesticalas pode ser pois unha ética, unha normativa, porque senón, claro, pódense empregar para outras cousas, pero a propia educación podemos facer que os estudantes da Facultade de Matemática sexan persoas críticas, que entendan que hai que dubidar de todo, que tes que ter un espírito crítico, ou poderías, como se fai en algúns réximenes, pois dar unha formación que poña, que en vez de abrir paradigmas, non, poña bloquea, paredes. Poña paredes e que pensen que todo bo solo ten que ter unha única finalidade. Entonces se fixeron moitos destrozos con moi boas intencións, non? Entonces o que hai que estar alerta e hai que pensar que todo isto ten que levarnos a ser cidadáns críticos e constructivos e cada un de nós en como nos comportamos, que actitudes temos, podemos ir por un camiño ou podemos ir por outro. Entonces, a nivel médico, si ti podes facer cuestións moi tamén a medida, non? E facer esa medicina que necesita ese paciente e facer que esa quimioterapia sexa o máis eficiente e o menos lesiva, que mate o que hai que matar, pero que non destrúa totalmente esa persoa ou que teña en conta as singularidades desa persoa, eu creo que iso é moi importante. Eu cando era pequena e veía o meu pai que probaba e, claro, aprendín que non éramos simétricos e que non éramos iguais. Entonces, cando decía: "Non, este é baixo de ombreiro esquerdo ou de ombreiro dereito". Entonces eu dicía: "Pero eso que apuntas para no traxe levantarlle coa ombreira, non?". Non, o apunto para que o traxe lle quede ben e vaya cómodo co traxe. O traxe ten que ser para a persoa, non? Entonces, se incluso toda esta tecnoloxía nos permite pois unha medicina a medida para esas persoas e se pode facer máis directamente e se pode ter en conta máis esa especificidade desa persoa, pois vai ser unha riqueza, porque xe están, os estándares son máis grandes, ou as probas médicas fanse con unhas mostras que, bueno, hasta fai pouco, pois casi non se tiñan en conta datos de mulleres, entonces pois, dende o propio infarto non a diagnose non é a mesma nun caso que noutro, ou incluso seguro que hai temas de raza ou Sí, o exemplo típico, por exemplo, é en tempos recentes criticase moito que a formación médica en canto a cánceres de pel, melanomas, é moi deficiente na trata de persoas que son de razas que non sean blancas, porque todos os exemplos que existen na inmensa maioría da literatura médica amosan exemplos para identificar melanomas en persoas blancas, entón a súa detección é moito máis difícil en persoas de outras razas, non por outro motivo, senón pola falta de formación, e iso resulta nunha mortalidade considerablemente máis elevada neses casos. Entón, efectivamente, hai moitos casos nos que temos uns sesgos na educación, na formación, no deseño, que resultan prexudiciais, pero poden se correxir. Claro, eu creo que o que haberá que estar é moi pendentes de que ventanas se abren e que esas sexan ventanas para, bueno, para que nos entre máis aire, non? Para que podamos intercambiar cousas, pero non para que a xente se tire, non para que a xente se suicide. Incluso, pois, por exemplo, neste ámbito está aí traballando Ana Freire, que é unha informática galega que a que pon a cara a unha das calculadoras Casio que fala galego, por certo, precisamente en identificar a información que hai pola rede con certa probabilidade, non, de que esos comentarios, esas valoracións teñan máis problemas próximos ao suicidio. E a min as cabeciñas é algo que hoxe en día me preocupa moitísimo. Non só porque non se poden facer matemáticas sin elas, sino porque necesitamos persoas saudables e canto mellor estea a nosa contorna mentalmente, mellor estaremos nós, porque senón seremos máis. susceptibles de que o mellor non nos identifiquen cando non somos as persoas que estamos mal, ou ser máis permeables a non estar ben mentalmente. Entonces, eu creo que hai que velo como unha oportunidade, pero sí é moi importante encender esos faroliños vermellos donde pode haber perigos e entonces identificar esos perigos, pero bloquear todo sen máis, pois é certo, pois que podes impedir que se faga un mal uso, pero mellor estás nesgando moitos bos usos. Pois, bueno, moitísimas grazas polo teu tempo, estou completamente de acordo. Grazas, pois, por todos os teus comentarios en todas estas materias, dende a túa perspectiva. Considero que ha sido moi enriquecedor, espero que os nosos espectadores estén de acordo. Eu espero que ademais perciban o orgullo por este afillado que se preparou tan ben a entrevista, que tan ben fixo unha introducción de cada tema e que tan ben enfiou todas as respostas. Isto creo que son os perfis que tanto nos gustan e iso que non che viron tocar a gaita, porque as matemáticas e a música, en casos como o teu, eu aplaudo moi ben, pois tamén teñen unha moi boa irmandade coa música, coa arte e con todo o que representa este centro e a asociación que hoxe nos concitou aquí. Así que moitísimas grazas a todos.